Que lle queres? Casan como é debido, explicaba o alcalde nesa cousa súa. Por certo que non só de camisetas vivimos, fixarvos auga do Orzán embotellada, que fan os de Neistrip, unha cousa ben original e ben polémica, na Coruña non vai a despensar. Pero falábamos de pancartas de boda, de casamentos, pois. En fin, dos casamentos non me quero estender demasiado. Os casamentos son o que son, as bodas son o que son, basicamente unha horterada, ben sabemos, non? Pero das pancartas ten delito. Repasemos isto. Non é o mesmo as pancartas que fan elas que as pancartas que fan eles. Verédelo nas estradas, non? Vedes as pancartas delas que son máis tipo la bodilla de Carmencilla. Unha cosiña así que se xuntan elas para... Elas teñen todo preparado. Levan a saba toda cortadiña, con pespunte, teñen o seu spray, poñenlle papéis por abaixo. O lío é a hora de usar o spray, cando fan... ¿Dónde se le da? Es que claro, yo esto... Espera que llama a José. José, mira, non nos vale spray. Ai, tiene un seguro. Ai, vale. Es que tiene un seguro, entendes? E por fin xa fan a cousa ben feita, non? La bodilla de Carmencilla cun corazón, unha cousa bonita. Eles xa é outro rollo. Eles xa, bueno, que lle poñemos aí, Unha boneca hinchable, como mínimo, non? Un día poñemos na Catedral de Santiago, na Torre de Hércules, nos collóns do Sireno... Animaladas en fronteiras, non? Eles son máis auténticos, están 15 días decidindo o lema e deciden lemas como por fin, despois de moito picar e picar, por fin Milucho vai casar. Despois de moito picar e picar. Información excesiva para ela, que non ten culpa de nada. Claro, eles o spray manexan o bárbaro, non? Pero o problema é que onde o facemos? Colle unha sábana aí da tua nai, mátame, colle igual. Poñen a saba, sen nada por abaixo, fan o pancartón e todo manchado. A súa nai mata-o, efectivamente. Ben, temos a pancarta. A cousa hai que colocala. Varios consellos. Primeiro, mensaxes curtas. Nada de cousas longas que non dan tempo a mentes conduces e ainda vas ter un accidente. Mensaxes curtas. Casa Suso. E xa está, entendes? Xa sei que en castelán se di se casa Suso, pero en galego é casa Suso, entendes? E se paran a picar, que se jodan. Nós poñímolo así, mensaxes curtas, vale? E logo, despois de poñelas retiradas, que hai pancartas que xa están separados e ainda está a pancarta ali de se casa Suso e máis Vanessa. Tende un pouco de sentido. Claro que, despois da pancarta, ven a boda. E ben sabemos o que son as bodas, esas animaladas do país. Agora, afortunadamente, chegaron as bodas gays máis alegres, máis coloristas, máis divertidas. Eu que sei, é unha pena que Paco Vázquez xa non é alcalde que está no Vaticano, porque a mí huérame feito ilusión ver a Paco Vázquez casando a dúas lesbianas, non? Verlle a cara. De, bueno, se os queréis, pois nada. Podéis intercambiar os piercings, mujer. As bodas gays son máis divertidas. Velos a eles dous ali como Nino e Pepe, non? E a nai dicindo, bueno, por lo menos lo caso. Non me queda aí. Unha cousa máis bonita. E hai máis DJs, máis alegría, máis de todo, pero ollo que despois das bodas gays virán os divorcios gays. Eu, por deformación profesional, sería moi partidario de que os divorcios gays lle tocasen os xuíces fachas. Estes que din, no, es que era un atenuante porque la falda era corta. Bueno, sí, xa. Pero non é así, Non era a tetiña da nena aquí detrás do alcalde de non. Era o alcalde o que ve detrás da tetiña da nena. Non nos equivoquemos, non? En calquera caso, eu espero que lle toquen os divorcios gays os xuíces máis fachas. Para que? Para que teñan que ver un divorcio gay. Imaginade como é ese rollo, o xuiz ya dicindo, vamos a ver, de quién eran los discos de Madonna? Vamos a ver, non? No mellor el divorciado, non? Eu espero que chegue ese momento. E menos mal que hoxe en día as despedidas de solteiro fase cunha semana de antelación, non? Porque as despedidas de solteiro sabedes o que son, non? O mozo de Pepe Araujo levaron a Sevilla, a ela a León, en fin, podes acabar en calquera sitio. Afortunadamente agora fanse cunha semana, antes eran a noite anterior. Moitos chegaban ao casamento en directo, como dicía o meu amigo de Arousa, e di, eu non casei. A min casaronme, non me enterei de nada. Cheguei ali transparente, normal, toda a noite de celebración, veña tal, veña cubatas, eso das 3 da mañán quere marchar, veña, toma a penúltima foron 6 máis, a eso das 7 xa ele escapa como pode, vai para casa, métese por fin na cama, ainda non estaba deitado e xa lle están petando, que? Non ves tomar o vermú?
E foi, claro. Vermú vai, vermú ben, 12 da mañán, 12:30, o casamento era ás 12, ali lle aparece o seu futuro cuñado, e chisque. A miña irmán xa está na igrexa, bueno, que espere, non? Para unha vez que espera, no? Marcha pa casa, nai, pero mira, como ves, vístete xa, o traxe como puido, chega á igrexa abaneando, ela xa ali dicindo ti espera, que che vai cordar a hallada en Cancún, non? El chegou ali toda a igrexa de Arousa a tope, el como puido, puxérono de xeonllos no altar, e aí foi o problema. Porque, claro, coas presas non puideran quitar a etiqueta dos zapatos, home, de Alcampo, 1995, que están ben, pero para un casamento, unha vergonza, el axeonllado e toda a igrexa de Arousa facendo así, para ver o prezo dos zapatos. Queredes creer que houve marisco a rodar naquela boda? Pero hoxe en día, a xente do único que fala é que casou con zapatos de Alcampo de 1995. Que lle queredes? Son os casamentos, casades se queredes, divorciádevos se queredes, facid o que queirades, pero ollo coas pancartas, sentidiño, gracias por escoitarme, boas noites, nunca máis, un saúdo para todos vos por pasar calor aquí.